Un comité de congresistas maricas tan inútiles que non eran quen de botar peidos bebendo cervexa empezaron a dicir que os marines non podían ir ás casas de putas. Nos respondemos iso ao estilo do corpo de marines. Saudamos, demos media volta e volvemos a aquel noxento burato onde collemos gonorrea, sífilis, piollos patos e unha actitude moi mala coas femias da nosa especie. A guerra é o inferno, rapaz, é hecho que hai. Non me gustan os soldadiños. Que dixeches? Se queres darlle polo cu a ese neno, non tes por que traballalo tanto, marine. Notase que tens experiencia no tema. Que carallo queres dicir, chaiñas? Por se non sabes, sou un tipo duro e estou canso. Como arame de espiña, mexo, napa, te podo atinar ao cu dun piollo a 200 metros. Así que vai foder a outro coa túa cara de cona antes de que che revente. Non va a ser tan gracioso cando che meta os codos na boca, marine. Recordo tamén unha moreniña en Bangkok. Créeme se che digo que a tiña de lado.